Inda que está fuera de todo orden do día, quero que vostedes fixen a atención en que hoxe, por primeira vez na historia desta deputación, das tres persoas que estamos ao frente de este pleno, hai por primeira vez dúas mulleres. Estou encantada de que a secretaria accidental do pleno sexa unha muller, e non quería deixar pasar a oportunidade de visibilizalo. Eso sí, estou encantada de que o interventor nos acompañe tamén, que quede claro, porque non vai haber malos entendidos. Bueno, unha vez feito este comentario, comenzamos coa orden do día, pero antes, tal e como está plantexado no noso reglamento para facilitar a participación da cidadanía nos plenos da deputación, hai unha intervención pedida por a Asociación Galega de Técnicos de Emerxencias Sanitarias, e vai a intervir durante 5 minutos, que é o tempo que se adica a estas intervencións, o señor José Iglesias Casal. Ten vostede a palabra. Vale, bons días a todos. Antes de nada, teño que darlle as gracias a este pleno por deixarnos falar en el. É a primeira vez que o primeiro organismo público que nos deixa, que nos dá voz ao noso colectivo. Nada, vimos aquí, máis que nada, para pedirlles a todo este pleno que na futura ronda leste que vai a construir a Diputación, vale, a Diputación de Pontevedra, pedirlle que entre as medidas de calmado de tráfico, calmado de velocidade, que non poña os chamados resaltos ou lombos. Que poña outras calqueras, pero menos esas. Por que? Porque son lesivas para os nosos pacientes. Pacientes con politraumas, pacientes con infartos agudos de miocardio, pacientes con ictus. Eses resaltos levamos varios anos xa, que isto non é unha cousa que sea de hoxe, levamos varios anos dicindo e entregando informes, aquí teño un que se entregou xa, fai tempo, da Sociedade Española de Medicina de Emerxencias, na cal dice claramente que ese tipo de medidas son lesivas para os pacientes que teñen que usar o transporte sanitario, tanto urxente como non urxente. Non lle estamos dicindo que non poñan medidas de calmado de tráfico, estamos lle pedindo que non poñan esas, poñan outras calqueras, pero menos esas. Dense conta que ese futuro vial de Montecelo vai aglutinar en torno ao 70% do transporte sanitario, o futuro Gran Montecelo, que iso significa máis de 50.000 traslados ao ano, tanto urxentes como non urxentes. Estamos falando de moitas persoas, de moitos pacientes, de moitas persoas que teñen que usar o transporte sanitario non porque les queiran, sino porque o necesitan. Entón, pois eso, o único que facemos, queremos é pedirles, xa como, non como sensibilidade política, sino como sensibilidade humana e de sentido común e lógica. Non creo que pidamos imposibles. De momento non se construiu a vía, non se moveu terra, non se gastou un euro. Eu creo que é algo de sentido común. E tamén facer unha aclaración. Non fai moitas fechas e un outro organismo público pois se dixo algo así como que as ambulancias eran vehículos de rallies, que iban derrapando. Non son vehículos de rallies. Inda que leven vinilos de colores, non son vehículos rallies, son vehículos de emerxencia. Igual que os dos bombeiros, igual que os das forzas de orden público. Eu creo que ese comentario foi pouco afortunado, igual polo desconhecimento da materia, pode ser. E aparte, perdón, no tema da velocidade, nos ampara a lei de tráfico. Podemos saltarnos a velocidade cando a vida desa persona corre peligro. De verdade que quero trasladarlle outra vez as gracias por deixarnos falar. Non lles quero quitar moito máis, non lles quero roubar máis tempo, pero pensen no que lles pido. É algo de sentido común e que é moi fácil de facer. Non poñan resaltos, poñan outros tipos de medidas, pero eses non. Nada, non lles quito máis tempo. Moitas gracias. Gracias, señor José Iglesias Casal, pola súa intervención e polo seu voto no tamén. Bien, pois, unha vez que se ten producido a intervención, comenzamos, sí,
coa orden do día do pleno no punto número 1, aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria do día 24 de novembro de 2017. Hai algunha observación? Entendo que aprobamos por unanimidade. Pasamos á parte resolutiva no punto 2 da orde do día, resolución dos recursos de reposición presentados contra o acordo do pleno de 24 de novembro de 2017 en relación coa desestimación de subvencións concedidas ao Aveiro da convocatoria de subvencións para investimentos en equipamentos e dotacións singulares na mellora do reequilibrio territorial dos servicios concellos de menos de 20.000 habitantes polos concellos de Cuntis, Alhama, Ribadumia, Salceda de Caselas, Valga e Vila de Cruces. Para a súa explicación, ten a palabra o señor Regado. Presidencia. Resolución dos recursos de reposición presentados polo acordo de pleno do 24 de novembro do ano 2017 en relación á desestimación das subvencións concedidas ao Beiro da convocatoria de concesión de subvencións. Subvencións para investimento en equipamentos e dotacións singulares na mellora do reequilibrio territorial dos servicios dos concellos menores de 20.000 habitantes. Os concellos que fai fincapé a Constitución española que teñen que darlle unha maior cobertura ás diputacións provinciais. Ese recurso os presentaron Cuntis, Alhama, Ribadumia, Salceda de Caselas, Valga e Vila de Cruces. O plan para concesión de subvencións para investimentos na procura de reequilibrio territorial, destinado aos concellos de menos de 20.000 habitantes, que naceu con obxectivo claro, dar resposta á situación de falta de equilibrio entre os concellos da provincia de Pontevedra, por mor de decisións arbitrarias de gobernos anteriores, gobernos presididos polo Partido Popular. Esta liña de subvencións, dotada con 18 millóns de euros, aprobouse, como facemos sempre, con criterios claros, con bases obxectivas, equitativas, transparentes e de concorrencia competitiva, para financiar un proxecto por cada un dos concellos. Unhas bases que foron aprobadas por o Partido Popular, por o Bloque Nacionalista Galego e por o Partido Socialista Obrero Español, o PSDG. Uns criterios que foron plantexados polos Servicios Técnicos de Cooperación e que contaron co visto bo dos servicios de Secretaría de Intervención e Área Xurídica da Diputación Provincial. Porque así é como traballamos nós, así é como traballa esta nova Diputación, con criterios claros e fundamentados con informes técnicos. En estes criterios presentáronse a esta nova convocatoria de subvencións os concellos que así o decidiron. Cos cales, 25, vanse beneficiar das achegas por valor de 15 millóns de euros para financiar 25 proxectos singulares. 25 proxectos, 15 millóns de euros. Catoira, Fornelos, As Neves, a Illa de Arousa, Campo Lameiro, Covelo, Barro, Crecente, Caldas, Vilaboa, Ponte Caldelas, Ponte Cesures, Moraña, Forcarei, Silleda, Soutomaior, Bueu, Ogrove, Mondariz, A Cañiza, Meis, Rodeiro, Gondomar, Nigrán e O Porriño. 11 concellos presididos por o Partido Socialista, 10 concellos presididos por o Partido Popular, 3 concellos presididos por o Bloque Nacionalista Galego e un concello presidido por un partido diferente. Fíxense vostedes que a dotación da liña de subvencións era de 18 millóns e só imos poder financiar 15 millóns de euro, porque só financiamos os proxectos que compren estritamente cos criterios técnicos, cos criterios que os funcionarios da Diputación marcaron como proxecto válido ou proxecto non apto. Son os mesmos técnicos do Servicio de Cooperación os que analizaron un por un cada un dos proxectos presentados e tamén informaron de forma positiva ou negativa as inversións. Nos sempre tomamos as nosas decisións a partir dos informes técnicos, con unha escrupulosa objetividade e responsabilidade, que son preceptivos e vinculantes, como non pode ser de outra forma. Hoxe tamén, a partir dos informes técnicos, damos conta dos recursos de reposición que presentaron estes 6 concellos, 3 do Partido Popular, 1 do Partido Socialista e 2 independientes de Ribadumia e Movemento por Salceda. Eses concellos entenden que teñen dereito á financiación do plan de reequilibrio e presentaron recursos que foron respondidos polos técnicos da área de cooperación, polo secretario do Pleno, baixa supervisión tamén do Servicio de Intervención e os servicios xurídicos
desta casa. Aquí, nesta nova diputación, temos claro que se fai tendo en conta criterios obxectivos que analizan os técnicos en cumprimento coa legalidade. Todavía quedan 3 millóns de euros deste plan disponibles, xa ou non cumprir as bases de algúns dos proxectos presentados polos concellos. Soamente pudimos adicar 15 dos 18 millóns previstos en dicho plan. Isto é unha línea de reequilibrio territorial, é unha línea para restablecer as diferencias que gobernos do PP fixeron na provincia de Pontevedra, e sempre cun claro criterio, a objetividade e o respeto á institución e aos servidores funcionarios desta institución. Gracias, señor Regades. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señor presidenta. Bos días a todos e a todas. Ben, máis ou menos está todo explicado. Aquí houve unhas bases que foron aprobadas por este pleno con 26 votos a favor e unha abstención. Foi moi mayoritaria e ninguén tivo, digamos, pois ningunha obxección severa que facer as bases. De feito, ese foi o resultado da votación. A partir dai, pois é un problema administrativo e funcionarial, tanto a concesión como a non concesión, en certo modo, e como, bueno, pois se hai unha expropiación para un vial, pois resulta que un ciudadano pode reclamar. Bueno, pois pode reclamar, reclama, igual non sei o momento, pois lle dan a razón ou non, nos remitímolo aos funcionarios desta casa e, pois, os informes son os que son. Porque, entre outras cousas, sería profundamente injusto, digamos, modificar as bases sobre a marcha ou xogar con outros criterios discrecionais. Explícome. Houve concellos, por exemplo, que non pediron, porque non tiña ningún proxecto, leron ben as bases, e di, non temos ningún proxecto, ou vamos a ter, pois, algún convenio para a urbanización ou cousas similares. Bueno, se alguén interpretou as bases de outra maneira, pois os funcionarios daqui pois dinlle que non, que estaban ben interpretadas, porque foron eles que nos interpretaron. Bueno, se acertaron ou non, nos o que non vamos a facer baixo ningún concepto é meternos en desautorizar, cambiar ou non avalar, digamos, o que informaron, propuxeron, analizaron e, ao final, fan a proposta que está arriba da mesa. Obviamente, vamos a votar a favor, e supoño que votaremos todos, pero claro, se os funcionarios informaron isto, ahora resulta que lle decimos que non teñen a razón, donde podíamos discutir eran as bases. Ahora, nisto, pouco podemos discutir. O único que podemos é avalar o traballo dos funcionarios ou desautorizar o traballo dos funcionarios. Pouco máis podemos facer porque son os seus informes e a súa decisión, do cual nos fiamos os que fan que se chegue hasta tanto a adxudicación no seu momento, tanto a reparto no seu momento, como a desestimar en estes momentos pois as reclamacións. E, obviamente, con todos os respetos, isto non é a diputación de hai 8, 10 ou 20 anos que se un concello se atrevía a facer isto, sabíamos o que iba a pasar. Nunca había unha reclamación parte dun concello, porque iban a... Como era aquilo que había antes de asentar a navalla, ¿verdad?, para afeitar. Nos vamos a seguir traballando con bases transparentes, claras e ecuánimes, e os concellos teñen dereito a reclamar, pois reclaman, punto. Nos non temos nada que dicir, é un dereito que os acolle. Nos creemos que están profundamente equivocados, en algúns casos é palmario, van radicalmente en contra das bases, non teñen acollida nas bases de ninguna maneira, pero, bueno, se eles entenden que sí, obviamente, pois é respetable e non vai haber ningún tipo de, digamos, de consideración especial, porque, inda incumplindo as bases, pois recurran ou vayan ao xuzgado, que teñen ese dereito, por lo tanto, que fagan. Non pasa
absolutamente nada, como dixen antes, como se un expropiado entende que non se valorou ben e quer ir. Eso pues, está no seu dereito, por lo tanto, vamos a seguir tramitando e a resolvelo de maneira que corresponde. Gracias, señor Mosquera. Tenga a palabra o señor Moldes. Moitas gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Señor Mosquera, no partido que gobernaba antiguamente a Diputación, non pasaba nada antes e non pasa agora. Non hai ningún problema porque os distintos alcaldes teñan distintas opinións ou fagan reclamacións á Xunta ou á Diputación anteriormente, non pasa nada. Noutros partidos igual sí, igual á semana de ser elexido secretario de organización xa teñen que dimitir por pensar distinto. No Partido Popular non pasa nada. Vostede fai esa lectura e o señor Regades e nos podemos facer outra. Que raro que de 52 concellos que podían presentarse só fixeran 43. Que raro que de 12 concellos gobernados polo Partido Socialista, 11 obtuveron, en este caso, subvención. E que raro que de 22 do Partido Popular, 10 só tuveron subvención. Pero moito máis raro, que a veces desde o equipo de goberno lle costa moitísimo e se fala de equiparar, de equilibrio, pero, sin embargo, as cantidades están aí. E que é raro que para 12 concellos se lle otorgue 8,8 millóns e resulta que para 10 só lle otorguen 3,5. E que é raro que todos os concellos que tuveron o premio gordo, por decirlo de alguma maneira, ese máis de 1,5 millóns de euros, sexan gobernos socialistas e a excepción do goberno, en este caso, de Bueu, gobernado polo Bloque Nacionalista Galego. Que sucede con todo isto? O que nos anunciamos no seu día. Nos xa anunciamos que todo isto estaba premeditado, estaba totalmente cociñado, xa de antemán había xa moitos alcaldes que sabían que isto iba a sair. Isto resulta que sale nun mes donde só tuveron un mes para presentar o que foi proxectos e demais, donde moitas veces en moitos concellos resulta que aproveitan os funcionarios para coller vacacións e demais, logo se presenta pois nun mes non moi adecuado, dunha forma nunha moi adecuada, donde vostedes quixeron facer modificacións despois de estar aprobada no boletín, quixeron facer modificacións que despois vostedes mesmos votaron en contra no propio pleno, e ora veñen os problemas. Ven a suceder paso por paso todo o que nos lle anunciamos neste pleno. Lle dixemos, intenten falar, intenten dialogar, escoiten. Ahora nos atopamos aquí que hai alegacións por parte dos concellos, de todas as cores políticas. Xa non poden culpar o Partido Popular, senón que teñen en contra alcaldes de todas as cores políticas e os servicios técnicos de todas as cores políticas, gobernadas por distintos alcaldes. E resulta que, inda lexos deso, inda van a... Oxe salía o Concello de Sanxenxo, que tamén vai ir a denunciar o xuzgado. E todo isto, a mellor, se solucionaba con algo moi fácil que é diálogo. Pasa que vostedes encaixan moi malas críticas, pensan que cando alguén pensa distinto é simplemente porque non lles quere ben ou porque lle quere facer dano, políticamente falando, pero non é así. Poden pensar distintos os do seu mesmo partido, poden pensar distinto os de outros partidos e non pasa nada. Pero seguramente, se houvese máis diálogo, non tendríamos todas estas reclamacións que veñen a pleno e que vostedes seguramente van a desestimar, e non tendríamos alcaldes, servicios jurídicos de distintos concellos que van ao xuzgado para reclamar os seus dereitos. Logo, isto ven a confirmar o que nos lle dixemos varias veces. Vostedes gobernan de espaldas os concellos, gobernan de espaldas os veciños da provincia, non escoitan as súas demandas, e así pasa o que pasa. Vostedes din, no, é que de 15 millóns sobran 3 millóns de euros. E vostedes non se preguntan por qué. Vostedes queren vender que sobra como algo bo. No, sobran porque vostedes non escoitaron aos alcaldes nin aos gobernos para facer estas bases. Logo, nos, o único que lle pedimos é, máis que buscar confrontación, máis que seguir con recursos, con alegacións e terminar no xulgado, pedimoslle diálogo, pedimoslle capacidade para encaixar as críticas e pedimoslle que non gobernen de espaldas os veciños desta provincia. Moitas gracias. Gracias, señor Moles. Señor Regades, tenga a palabra. A verdade é que é un pouco incongruente o discurso do señor Moldes, non? O que pasa é que
tampouco nos extraña moito, non? Porque cando di o señor Moldes vades a desestimar os recursos presentados, claro, fíjese, é que esta Diputación funciona dunha forma distinta. Ustedes sei que pensan que as administracións e as institucións se teñen que gobernar dendo o dedo que decide. Nos, lle explicábamos, intentábamos facer un pouco de pedagogía e como amabilidade que isto ten uns informes técnicos. E que estes informes técnicos o fai o servicio, o refrenda a intervención, o refrenda a secretaría e o refrenda o servicio jurídico desta casa. Entón, nos dicen os técnicos, hai que desestimar estes recursos presentados. Usted opina de outra forma? Non me extraña, non me extraña. Estes días estamos mirando que as leis e vostedes, os do Partido Popular, pois non teñen moita concordancia. Pero claro, cando ustedes dicen que non están de acordo con este proxecto, non están de acordo con este plan e aproban as bases, eu a verdade é que non entendo nada, non? E non só eso, que tamén nos dicen que non están de acordo con este plan e concellos do Partido Popular concurren a estas bases, a este programa. E non sei que quer decir, porque casi o mismo número de concellos son seleccionados neste plan, 11 do Partido Socialista e 10 do Partido Popular. Cantidades similares de concellos. Que pasa co Partido Popular? Por que as cantidades son menores? Porque nós, dende a Diputación, non entramos neses proxectos. Non facíamos como facían ustedes, que iban ao territorio e impoñían o que había que facer neses concellos. Nós, e explicamos moitos plenos, eu volverei a explicar, creemos na autonomía local. Son as alcaldesas e os alcaldes dos concellos o que deciden a cantidade de inversión, onde se fai a inversión e como se fai a inversión. Entón, que dice que os do Partido Popular foron pouco ambiciosos porque 10 proxectos significan o 30% de 10 proxectos do Partido Socialista? Pois non, o sei, terá que falar cos seus alcaldes e terá que falar, porque eu creo que falan pouco, e terán que falar co Grupo Popular dos distintos concellos. E a verdade, hoxe pola mañán leía nos periódicos, non? O Partido Popular do Concello da Illa di que a Diputación é xenerosa cas casas modernistas e recoñece esta gran inversión para un pobo como é a Illa. Este é o recoñecemento que fai o Partido Popular deste plan singular, neste caso no Concello da Illa. Eu felicito o Grupo Popular da Illa. O que pasa, sabe, señor Moldes, é que o que pensan todos os membros do Partido Popular nos distintos concellos, que con esta Diputación hai obxectividade, hai igualdade, e saben que criterios hai. Que a outra non, a outra era arbitraria. Eu digo unha cousa, a nos non nos asusta que teñamos recursos e que vayamos aos xulgados, porque temos sempre o paro legal dos técnicos da Diputación. Ten vostede logo dos minutos para poder seguir argumentando. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Sí, extremamente breve. Evidentemente, este goberno ten culpa hasta da morte de Manolete. Ainda que non caía ni no ámbito xeográfico de Pontevedra, ni da Galicia. E agora temos culpa de que os concellos gobernados polo PP non pediran ningún proxecto de 1,5 millóns ou 2 millóns. Tamén temos culpa disso. Bueno, pois vivan esas culpas, pero arreglen os problemas. Repítolle o que dixe unha vez. Se en vez de ter os seus alcaldes e alcaldesas dando unha información absolutamente sesgada, concentrándose aquí non se sabe pa que, facendo, se preocupara de darlle información de que ia haber este plan, de que se iba a resolver mediante convenios actuacións extraordinarias e necesidades extraordinarias, e tuveran os proxectos máis ou menos avanzados cando sacou a convocatoria, pois outro galo cantaría seguramente. Outro galo cantaría, pero non, a culpa é deste goberno que matou a Manolete. Gracias, señor Mosquera. Señor Moldes, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. Señor Mosquera, me parece moi ben a súa recomendación, se me permite, con moita humildade, que lle fague outra. O mismo lle pode decir vostede aos seus alcaldes que foron moitos deles os que quedaron, en este caso, os seus proxectos rechazados. Logo, vostede que forma parte do equipo de goberno, tamén lle recomendamos que lle explique mellor as bases. Dito isto, señor Regades, home, eu creo que vostede hoxe non é o mellor día, nin que nos fale do dedo que decide, de que nos, como partido, falamos pouco, que improvisamos, que hoxe veu a prensa. Empezo polo final. Se hoxe veu a prensa, casi veu o seu secretario de organización, que ten vostede o récord, en menos dunha semana que dimite por casi todo o que nos critica o Partido Popular. Nos di
que falamos pouco. Lle recomendo que fale un pouco vostede máis co seu secretario de organización que lle demite en menos dunha semana. Nos fala de imposición. Eu lle recomendo que lea o que di o alcalde de Ponte Caldelas respecto á imposición e o recurso que pensou que presentou no seu concello. Nos fala que o Partido Popular estes días saían unhas normas, eu lle volvo a repetir, hoxe, lea hoxe a prensa que ven moi ben, que nos preocupemos máis do que di o PP. No, eu lle recomendo máis que vostede se preocupe máis do seu. O noso, como en todos os lados, teremos moitos problemas e intentaremos resolvelo o mellor que podemos. Pero, home, vostede eu creo que hoxe non é o día para presumir cando nunha semana lle dimite o secretario de organización. Dito isto, lle repetimos, señor Regades, que por moito que queira decir vostede que isto é un éxito, o feito de que queden 3 millóns que queden sin, en este caso, ser utilizados, eu creo que en calquer concello ou en calquer alcalde lle fan falta as inversións. E si quedan e si sobran, vostedes teñen que reflexionar o cal é o motivo, e sobre todo teñen que reflexionar cal é o motivo que sobren cartos cando teñen aquí un, dous, tres, catro, cinco, seis concellos que fan alegacións, dous que van ao xuzgado, e que non sabemos si serán os únicos. E moitos deles, por moito que digo o señor Mosquera, que nadie presentou proxectos de millón e medio, moitos deses que fan alegacións sí que son desas cantidades. Logo, reflexionen, intenten encaixar as críticas o mellor posible, sexan da oposición, sexan de colectivos, de sindicatos ou dos seus propios compañeiros, porque ao final vostedes pensan que o Partido Popular é o malo malísimo, e facemos unha pequena recomendación. Ni nos consideramos ser os mellores e tampouco nos consideramos ser os peores. Pero vostedes que pensan que fan o mellor, que son o mellor equipo de goberno que pasou pola Deputación, pois reflexionen, porque os datos reflexan todo o contrario. Gracias, señor Moles. Espere, señor Regades. Pídame ahora a palabra. Señor Regades, tenga palabra para pecharlo de base. La verdad, señor Moldes, yo les entiendo perfectamente al Partido Popular. Perfectamente. Yo entiendo el nerviosismo que tiene el Partido Popular y, sobre todo, que esté disponiendo a venda antes que a ferida. Vos estades dicindo aquí que era un mal mes e que non estaban as bases como nos queríamos e que facía calor neste verán e que os funcionarios marcharon á praia. Non, eu entendo perfectamente. Vostedes saben que o Partido Popular vais perder as seguintes eleccións municipales na provincia de Pontevedra. E usted sonríe e Rueda chora, porque usted está contento pensando que lle poden ocupar o espacio a Rueda. Están nesa pelea interna que ten o Partido Popular. Pero non poñan a venda antes que a ferida. Eu o que creo é que deben de traballar para intentar solucionar eso. E a prensa de hoxe, sí, eu leín a prensa de hoxe, non? A venganza de Ricardo Costa. Ustedes concurren ás eleccións municipales dopados sempre. Nos, non nos fai falta ir ás eleccións municipales dopados. Claro que leín a prensa de hoxe. E decíalle máis, o Plan Concellos da Diputación de Pontevedra actual, o Partido Popular recibe o 48% dos recursos, o Partido Socialista o 26% e o BNG o 14,75% e outros partidos o 10%. E voulle decir un dato, dos 900.000 habitantes da provincia de Pontevedra, 600.000 son gobernados por o Partido Socialista. 600.000. Esa sei o que me vai decir. Quítame Vigo, pois lle quito 300.000 e seguimos sendo a primeira forza gobernada na provincia de Pontevedra. 300.000 habitantes frente aos menos de 200.000 que goberna o Partido Popular. Fíxese, cantos recursos teñen coas pouca representatividade que teñen. Eso é a realidade. Gracias. Gracias, señor Regades. Imos someter a votación o punto 2 da orden do día, resolución de recursos de reposición. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 14 votos a favor, unha abstención e 12 en contra. Pasamos ao terceiro punto da orden do día, moción do Grupo Provincial Mixto, Coalición Electoral SON, relativa á inclusión de cláusulas sociais nos procedimentos de contratación da Deputación. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Jacome Enríquez. Grazas, presidenta. Bo día a todas.
Pontevedra, Sada, Vila García, Culleredo, Lugo, son só algúns exemplos de concellos que decidiron dar un paso adiante cara a xustiza social. Son concellos que decidiron poñer por diante a cohesión social, os colectivos desfavorecidos, como as persoas con diversidade funcional ou as víctimas de violencia machista, a redistribución equitativa da riqueza e o noso medio ambiente. Non falamos de ninguna fórmula máxica, falamos de cláusulas sociais, as cales superpoñen como única variable a tener en conta para a adxudicación de contratos a ponderación de prezo, poñendo por diante os colectivos desfavorecidos, a natureza, a lingua propia e a igualdade. A Deputación, cun orzamento superior a todos estes concellos, tamén debería incluir este tipo de cláusulas, mostrando responsabilidade pública coa cidadanía da provincia de Pontevedra. Dende a coalición SON, queremos que ditas cláusulas se centren na igualdade, facendo efectivas medidas para a conciliación de vida persoal e laboral, erradicando o acoso sexual ou por razón de sexo. Ademais, tamén apostaríamos polo porcentaxe mínimo, é dicir, que as empresas que contraten coa institución provincial teñan o cadro de persoal a un mínimo de mulleres en risco de exclusión social ou víctimas de violencia machista, así como paridade no cadro de persoal en determinados sectores. Como xa apuntamos na moción, a Deputación é consciente dos problemas medioambientais que temos hoxe en día e faise responsable mediante a posta en marcha de composteiros ou o non uso de glifosato. En definitiva, faise responsable de coidar en certa maneira o noso medio. Por eso tamén son moi importantes as cláusulas medioambientais, potenciando que as empresas que queiran contratar coa Deputación reduzan os seus residuos a utilización de produtos tóxicos ou nocivos e, así mesmo, que fomenten o uso de tecnoloxías que favorezan o aforro e o consumo responsable. A estas dúas uniríanse as cláusulas lingüísticas, fundamentais para a supervivencia da nosa lingua nai, cada vez máis golpeada pola Administración Pública. Proponemos, por tanto, unhas medidas que defenden os colectivos máis desfavorecidos, mulleres víctimas de violencia machista, persoas con diversidade funcional, lingua galega, noso medio natural, colectivos e causas que entendemos que todo o Pleno da Corporación apoia e defende. Pois esta é a nosa función, representar os intereses da cidadanía de Pontevedra. Por iso pedimos o voto favorable a esta iniciativa, fundamental para que esta institución provincial se faga corresponsable, na parte que lle toca, da defensa dos valores sociais. Por suposto, non podemos deixar de agradecer o informe feito dentro do Servicio de Contratación sobre o contido da nosa moción e valorar moi positivamente o traballo que se está a realizar dentro deste servicio para a adaptación dos procedimentos para a aplicación da nova lei de contratación. Coincidimos co seu Consello de Prudencia e Incorporación Progresiva para evitar calquera incidencia xurídica. Entendemos que a Deputación, a maiores deste proceso de transposición da nova lei, debe e pode, coa debida prudencia xurídica, marcar novos retos na xustiza social e que a inclusión de novas cláusulas na contratación, sempre en acordo cos servizos técnicos, é unha maneira de avanzar neste obxectivo. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Ten a palabra o señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Vamos a ver, eu creo que da propia intervención se deduce, e da propia moción, dedúcese certas contradiccións e certas dificultades para a súa aprobación. É obvio que si se cita certos ámbitos nos que estamos traballando, certos concellos no que somos oriundos ou bueno, parte dos diputados que estamos aquí no goberno, é obvio que ese tipo de políticas están transferidas ou aquí. Na propia intervención do portavoz de SON se deduce. Entón, se ten dado parte do goberno os servicios de contratación, como igual que os servicios de medio ambiente e demais, unha serie de instruccións que están aplicando según o seu leal entender. Eso está feito, co cual a moción sobra. Entón, non entendemos moi ben, se os servicios xurídicos de aquí, os servicios de contratación, están aplicando o máximo que entenden eles que é legalmente correcto. E non nos vamos meter aí, porque entón teríamos informes contrarios. As cláusulas sociais, pois, facer unha moción dicindo que non está aplicando e que se aplique dentro dun ano, cae fora dun ámbito razonável. Eu pediría que retirara a moción, non hai ninguna dúbida. Como se di, voten, como se viñeron a moción dicindo poña en marcha un programa de compostaxe, pero xa está. Neste aspecto tamén está hasta donde os nosos servicios jurídicos entenden que pode estar.
e que a vontade de ampliálo en canto entendan que van a ampliar. Entón, se nos vai moi difícil votar a favor disto, porque vai en contra da realidade. Incluso sería contraproducente. Paramos todo, estudámoslo dentro dun ano, votámoslo, non? É que xa está en marcha. Xa está en marcha. Entón, nos non lle podemos... Pediríamos que a retire, igual lle faltaba información, que é lógico, de que xa se estaba facendo, ora xa temos mediante un informe, e pediríamos que retire a moción, senón, doéndonos moitísimo, porque compartimos o fondo. Tanto compartimos que xa temos en marcha. Xa está en marcha. Teríamos que votar en contra. Señor Mosquera, señor Fon. Gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Bueno, un poco en la línea de lo manifestado por el vicepresidente, ¿no? Se plantea por parte del diputado que se inicie una instrucción para la redacción de incorporar cláusulas sociales y categóricamente podemos afirmar que esto ya lo hemos incorporado. Lo hemos incorporado, está siendo una práctica durante estos dos años y algunos meses de gobierno. Y bueno, yo sinceramente la presentación de esta moción, y se lo digo desde el cariño, creo entenderla desde el desconocimiento por no estar en las tareas de gobierno que usted puede tener sobre los pliegos de cláusulas que en esta diputación tenemos en todos los concursos. Y dicho esto, quiero referirme a unos ejemplos para que no se quede en una simple afirmación de que lo que usted pide ya lo estamos haciendo. Tengo siete ejemplos, pero podría tener más, ¿no? En los pliegos figuran cláusulas que valoran el número de empleados con discapacidad superior al 2% o también el número de trabajadores fijos con discapacidad. Otro es que en los criterios de adjudicación se premia el hecho de contratar a personas menores de 30 años para mejorar los ratios de inserción laboral. También hay cláusulas que permiten un mejor control de las condiciones laborales de las subcontratas y también de los convenios colectivos. Están incorporados prescripciones técnicas en los preceptos legales ambientales establecidos, así como en el lenguaje y así como en el uso de la lengua. Podría continuar. Pero yo creo que hay una evidencia. Frente a la forma que se contrataba anteriormente desde el Gobierno del Partido Popular, basado en el enchufismo, amiguismo y el dedo, como decía mi compañero Regades antes, este Gobierno de Progreso claramente apostó por la transparencia y lo hemos dicho siempre. Aquí hay un nuevo modelo de contratación desde el primer día en que gobernamos, basado en el principio de igualdad y de proporcionalidad, pero que también valora las cuestiones sociales y medioambientales ligadas al objeto del contrato. Y, efectivamente, los técnicos juegan el papel que les corresponde y es un papel importantísimo en esto. Y ya, con la Ley de Contratos del 2007, la que está actualmente vigente, se han incorporado todas esas cláusulas que ponía de ejemplos. Pero a mayores, es cierto que estamos en un nuevo tiempo. Es cierto que el 9 de marzo de este año 2018 va a marcar una nueva ley de contratos que ciertamente supone cambios importantes, pero también debo de decir que los cambios más importantes que introduce esa ley que entra en vigor el 9 de marzo del 2007 ya son los que estábamos aplicando nosotros. Y desde hace meses los técnicos de esta casa, del Servicio de Contratación, como debe de ser, vienen trabajando en la nueva ley. Por lo tanto, estamos anticipándonos a esa fecha de entrada en vigor. Y es una ley, la nueva, que precisamente en su artículo 1 establece como medida expresa y de manera transversal esos criterios sociales y medioambientales que nosotros estamos aplicando. No quiero que parezca muy presuntuoso, pero lo que dice esta nueva ley es lo que veníamos haciendo nosotros hasta este momento. Yo finalizo aclarándole que lamento que haya presentado esta moción. En la línea, insisto, de lo que decía el vicepresidente, manifestaba el vicepresidente ahora, es que lo estamos haciendo, es que lo hemos hecho, es que estamos trabajando, es que nos estamos anticipando a lo que va a significar la nueva ley. Por lo tanto, yo lamento muchísimo tener que votar en contra de una moción en la que,
con su exposición de motivos estoy totalmente de acuerdo, pero tiene usted que entender desde el aprecio político y personal de que no podemos votar a favor de algo que hemos hecho desde el primer día, porque prácticamente sería cuestionar o prácticamente sería negar lo que hemos hecho, y sobre todo no podemos aprobar el que en cuanto a formalización se tenga una instrucción cuando ya la hemos dictado y cuando ya se está trabajando, y desde luego mucho menos decir que vamos a empezar a aplicarlo dentro de un año cuando lo estamos aplicando desde hace 2 años y medio. Gracias. Gracias, señor Fon. Señora Muñoz. Sí, muchas gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. La verdad es que uno a veces no da crédito de lo que escucha. Y este es un claro ejemplo. Después de escuchar a los portavoces del Gobierno de la Diputación, es que una vez más se cumple lo que venimos diciendo desde hace mucho tiempo, desde el Grupo Provincial del Partido Popular, es que ustedes están instalados en el no a todo porque sí. Hasta cuando dicen que están de acuerdo, votan en contra. Hasta cuando les presentan una moción, que, por cierto, el Partido Popular no es precisamente sospechoso de coincidir ideológicamente con el Grupo SON, ni viceversa, hasta cuando les presentan una moción que dice algo tan claro como para introducir cláusulas sociales en la contratación pública, algo tan claro y además que está establecido en la ley y que se recoge en la nueva ley de contratos que se ha aprobado en el Parlamento en el mes de noviembre, hasta en ese caso dicen ustedes que no y van a votar en contra. Este es el claro ejemplo de cómo este Gobierno de la Diputación, desde luego, es incompatible con la colaboración, es incompatible con el acuerdo y es incompatible con apoyar algo tan razonable como para todos los ciudadanos es incluir dentro de la contratación pública cláusulas sociales para que desde todas las administraciones, que es lo que pretende la ley, que es lo que pretende la nueva ley, por cierto, que el Partido Socialista votó en contra, sorpresa ahora a ver cómo el señor Fon la defendía, bueno, pues votó en contra el Partido Socialista de esta ley imprescindible para renovar la contratación pública en nuestro país y en todas las administraciones públicas, algo tan razonable como fomentar la igualdad de todos a través también de la contratación pública. Pues bueno, es que no se entiende porque ahora están ustedes diciendo que van a votar que no. Sobre todo no se entiende después, además, de haber leído el informe de los servicios de contratación de la propia Diputación. Pero ¿cómo nos pueden decir que ya los están aplicando la totalidad de esos criterios si su propio servicio de contratación le contradice diciendo que están en proceso y que hay que ir incorporándolo poco a poco por prudencia? Pero de verdad, es que no damos crédito a lo que hemos escuchado hoy aquí. No damos crédito. Hay cosas en las que tenemos que ir de la mano y hay cosas en las que tenemos que votar. Y no pasa nada por reconocer que se están implantando poco a poco. No pasa nada por decir, bueno, en los próximos meses cumpliremos en su totalidad lo que dispone la ley que entra en vigor el 9 de marzo de este año. No pasa nada. ¿Pero qué es lo que les ocurre? ¿Son incapaces de hacer una mínima autocrítica? Incapaces de decir vamos a trabajar conjuntamente, ni siquiera en un tema tan extraordinariamente importante como es el de fomentar a través de las administraciones la igualdad de todos, la igualdad de las mujeres y los hombres, la igualdad de las personas con discapacidad, la igualdad de las personas en riesgo de exclusión social, la igualdad de todos, en definitiva, que es lo que pretenden esas cláusulas sociales, lo que pretende esta moción. Yo, sinceramente, creo que si no son ustedes capaces de sumarse a esto y de que votemos por unanimidad, que nosotros, sinceramente, pensábamos que era una moción que se iba a votar por unanimidad del Pleno de la Diputación. Mire, si ya lo están haciendo, como dicen, no hay ningún problema en votar a favor. Y si lo van a hacer, tampoco hay problema en votar a favor. ¿Qué problema tienen? ¿Por qué es al no a todo porque sí? ¿Por qué es siempre oponerse? Así no, eso no es lo que quieren los ciudadanos. Lo que quieren los ciudadanos es ver que hay cosas y las cosas realmente importantes, vamos de la mano y estamos trabajando a favor, sumando. Nosotros vamos a votar a favor de esta moción y no nos importa que lo presente un grupo que está en la antítesis de la opción política del Partido Popular, en muchísimas cosas. Pero creemos que hay cosas que son suficientemente importantes como para ir de la mano. Y yo les pido sinceramente que reflexionen lo que acaban de decir y que reflexionen el sentido de su voto.
y que piensen que esto es algo positivo y que vamos a dar una imagen de unión en la Diputación en positivo. No se lo tomen como una crítica, tómenselo como una opción de mejorar lo que, según ustedes, ya están haciendo, y yo no voy a entrar en contradicción con ello, de demostrar que las palabras luego se demuestran con hechos. Esa es la oportunidad que tienen ustedes hoy aquí de rectificar y que apoyemos todos algo que para nosotros, desde luego, es fundamental. Muchas gracias. Sí, ahora sí. Graciñas, presidenta. Bueno, haberá exemplos de contratos con cláusulas sociales e non o negamos. Tamén hai exemplos de contratos sen cláusulas sociales. Por exemplo, a contratación do servizo de limpeza do Centro Príncipe Felipe puntúa a metodoloxía de traballo, puntúa o menor prezo ofertado, puntúa as melloras ofertadas, puntúa os requisitos, solvencia económica, financiera, técnica. E o servizo de traducción, deseño de maquetación e impresión de material de información turística valora o nome comercial ou eslogan, a proposta gráfica, a creatividade e originalidade da proposta, a coherencia coa identidade gráfica e as melloras presentadas polo licitador. Menor prezo total ofertado, ata o máximo de 50 puntos, requisitos, solvencia económica e financiera, etc. No informe do servizo de contratación, ademais do principio de precaución, co que concordamos, non hai negativa alguna ao contido desta moción. E claro que se vai aplicar a nova lei de contratación pública nesta administración, só faltaba, mas esa non é a petición, senón que a maiores do que exixe a nova lei de contratación pública e dentro da seguridade xurídica, sempre de acordo cos criterios técnicos, esta institución introduza maiores máis criterios sociais na contratación e que non nos quedemos no mínimo. Trátase de facer efectiva de maneira estructural cun criterio de máximos a defensa dos sectores máis desfavorecidos. E isto se pode facer dende as administracións públicas, exixíndolle corresponsabilidade ás empresas privadas que van a cobrar da cidadanía de Pontevedra. Entendemos que hoxe vostedes están a votar pola aplicación sen máis da nova lei de contratación pública. E esta moción non vai diso. Gracias. Gracias, señor Jácome. Señor Mosquera, tenga palabra. Gracias, señora presidenta. Eso de inaudito, esto de vivir con intervencións, cos clichés, ¿verdad?, existentes ou que se supón que van ter máis impacto mediático, é un puro teatrillo. Eu non sei se outro día estuve na comisión ou non. Na comisión votamos en contra. E agora se sorprenden que estemos en contra. Foi hai unha semana, puderon dixerir, E de repente espántanse porque co que escoitan aquí e non escoitan aquí e demais. Bueno, fantástico. Xa digo, isto de traer eses teatrillos teñan pouca máis. Hombre, que haxa tanta diferencia aquí cada vez hai menos, Hai unha confluencia, converxencia, aproximación, igual é polo efecto de situación nas bancadas, que, claro, igual remata contaxeando, ademais, e, pois, cada vez hai máis coincidencia nas votacións e nos posicionamentos, non? Sorprendentemente, pero lá cada quen que pode votar e defender o que queira, faltaría máis. E, por último, hombre, se hai algún exemplo, de cláusulas sociais foi o contrato de limpeza de Príncipe Felipe. O sea, unhas señoras que non están cobrando, que nos arriscamos a rescindir o contrato porque non estaban cobrando, e había que sacalo a toda velocidade para buscar outro contrato, non estaba para facer florituras, nin costuras, porque o personal xa estaba, que pudera enlear ou dar lugar a recursos. Se houve algún que estrictamente foi por cuestión social, foi ese. Había que sacalo limpiño, nítido, para que as señoras que estaban traballando na empresa, que non estaban cobrando, non se foran á rúa, verdad, porque poder subrogalo e seguir. Ese foi o obxectivo social clarísimo. Hai que collelo con fío de puntada, para decir eso.
Non é certo. A realidade é que se está aplicando sempre hasta o límite. Ese caso en concreto é un deles. Entón, nos decimos, retira a moción, sepa, sabe, conste que hai toda a vontade, facémolo aquí en outras administracións, pero o que non podemos é dicir estudalo para dentro dun ano, cando xa está aplicando. Xa está aplicando. O sea, se votamos a favor é porque dá ben que non íbamos facer caso, porque xa estamos aplicando. Non vamos a esperar un ano que se aplique. Entón, non entendemos moi ben. Gracias, señor Mosquera. Señor Font, tenga palabra. Le recomiendo, señor Jácome, que valore la posibilidad de incorporar a la coalición Son a la señora Muñoz. Piénseselo, porque a lo mejor con la defensa que hace de esta cuestión, con la única intención de atacar al Gobierno, se ve lo que le preocupa a la señora Muñoz las cláusulas sociales. Le preocupa otra cuestión diferente. Mire, en relación con lo manifestado por usted, una cuestión es que nosotros estemos al límite de las cláusulas sociales que podamos meter en los pliegos, que lo estamos haciendo, y otra cuestión es que hay que cumplir la legalidad. Hay que conjugar una cuestión con otra. Y de verdad que estamos al límite, y de verdad que es nuestra voluntad política, como también manifestaba el vicepresidente, el que esto se cumpla. Combinamos el cumplir la ley con ir hasta donde podamos a mayores. Pero mire, señora Muñoz, como se quiere convertir usted en el eje del debate, yo no he defendido la ley. La diferencia entre este Gobierno y ustedes es que nosotros, una vez que hay una ley, la aplicamos y la respetamos. Eso es lo que he dicho, porque parece mentira que usted no sepa que los presidentes de Diputación del Partido Popular también están en contra de esta ley. No es una cuestión del Partido Socialista, señora Muñoz, y parece mentira que esto lo desconozca. Mire, déjese de clichés, como decía el vicepresidente. Nosotros no somos los del no, al contrario. Somos los del sí. Lo que tendría que hacer usted es el debate, y le invito a que lo haga, de si esta Diputación está cumpliendo con la ley, cuestión que no hacían ustedes, y está llegando al máximo de lo que es la posibilidad de inserción de cláusulas sociales y ambientales. Porque el señor Jaco me daba unos ejemplos de ayuntamientos, y yo le pido y estoy convencido de que después lo hará, de que hay que incorporar a esta Diputación a la relación que él decía. Y bueno, ya la demagogia de utilizar aquí los criterios sociales y hacer un canto de buenismo y de lo que hay que poner y demás en nombre del Partido Popular, pero señora Muñoz, si usted representa al Partido Popular que está recortando en dependencias, que está recortando en pensiones, que está recortando en derechos sociales y de todo tipo, y nos viene usted a dar aquí lecciones a nosotros de cómo tenemos que aplicarnos y poco menos que abrirnos un campo inmenso de lo que tendríamos que hacer, lo tendrá que decir en su partido político. Señora Muñoz, si la sociedad está indignada, y luego hablaremos entre ellos los policías y fuerzas de cuerpos de seguridad del Estado, si está todo el mundo indignado con sus recortes, y ahora nos viene a decir que lo tenemos que incorporar. Concluyo, lamentamos tener que votar que no, porque la instrucción y toda la actuación sobre la legalidad y sobre hasta dónde podemos llegar al límite en cláusulas sociales lo estamos aplicando desde el primer día y vamos a ir a tope cuanto podamos. Gracias, señor Font. Señora Muñoz. Gracias, presidenta. Bueno, veo que en vez de reflexionar e intentar apoyar esta moción, ni siquiera hacen ustedes el amago, sino que como siguen en su línea argumental es atacar, es confrontar. Bueno, esa es su forma de hacer política, pero desde luego, mire, yo creo que ya hay límites. Yo creo que ya hay límites, señor Font, porque ya no le vamos a seguir consintiendo sin protestar y sin decir lo que tenemos que decir a que usted siga diciendo que aquí, en esta Diputación, no se cumplía la ley. Porque si ustedes creen que no se cumplía la ley, se van a los tribunales. Pero dejen de amenazar y de hacer esa política de boquilla y dejen de dejar caer cosas que son radicalmente falsas y que, por cierto, han sido ustedes incapaces de las únicas veces que han ido a los tribunales conseguir nada porque le han tumbado
los tribunales y la justicia esas acusaciones que son falsas. Mire, el primero aquí que está implicado en el cumplimiento de la legalidad es el Partido Popular. El primero que se preocupa por hacer leyes que mejoren la contratación pública y mejoren el cumplimiento a la legalidad es el Partido Popular, porque ustedes son el partido de la boquilla, el partido de lo que predica una cosa y hace exactamente lo contrario, el partido que es capaz de hundir a este país en la peor crisis de su historia y después culpar al partido que le saca de la crisis de tomar las medidas que fueron necesarias para sacar a España del pozo en el que el Partido Socialista le metió. Así que de ustedes lecciones ninguna, porque los únicos que han garantizado las pensiones en este país ha sido el Partido Popular por un gobierno del Partido Popular. Los únicos que están garantizando la dependencia es el Partido Popular y los únicos que están garantizando nuestro Estado social y democrático de derecho es el Partido Popular, porque si fuera por el Partido Socialista este país estaría absoluta y completamente quebrado. Así que no se atrevan ya nunca más a hacer determinadas manifestaciones. Señora Muñoz, por favor, dicen que fale así. Pero sí, pero está, no uso la palabra, señora Muñoz. Gracias. Le voy a dar un segundo. Por favor. Gracias, presidenta. Yo comprendo que escuchar verdades a veces les provoca a ustedes sarpullidos, pero es verdad y hay que escucharlas de vez en cuando. Hay que escucharlas de vez en cuando. Y yo les recomiendo que dejen ustedes esa política de la crítica permanente, de la confrontación permanente y empecemos a trabajar en algunas cosas en las que podamos estar de acuerdo juntos. Juntos, que no pasa nada por unirnos y defender cosas que defienden los ciudadanos a día de hoy. Y esto es algo importante. Y la inclusión de cláusulas sociales en los contratos es importante, porque desde las administraciones públicas hay que fomentar la igualdad entre todos, insisto. Y esta es una gran oportunidad de que lo hagamos. Y vuelvo a decir otra vez, si lo están haciendo ustedes, pues voten a favor. Y si no lo están haciendo y están en proceso y están de acuerdo, como dicen, también voten a favor. Lo que nadie entiende, y desde luego ningún pontevedrés entenderá, es que voten ustedes en contra de esta moción. Nosotros lo tenemos claro aquí en Pontevedra, en Madrid y en donde haga falta. Lo seguiremos defendiendo siempre a pesar de las descalificaciones. Tiempo, señora Muñoz. Señor Jaco, meten usted dos minutos para pechar o debate. Gracias, presidenta. Dos minutos sobran. Los posicionamientos dos diferentes grupos están bastante claros. E o informe del servicio de contratación también está claro. No hay nada en ese informe en contra de esta moción. Una vez claras los posicionamientos dos grupos, déjeme decirle, señor Mosquera, que hay tres opciones de votos, hay cuatro grupos, es difícil. Es difícil que no se coincida en alguna ocasión. Es verdad que el sinxelo es resultón decir, ah, coinciden. Bueno, no sé, podemos poner aquí otra opción de voto que se llame coalición son, a favor, en contra, abstención, coalición son. Muchas gracias, presidenta. Gracias, señor Jacome. Ponemos a votación a moción del Grupo Provincial Mixto Coalición Electoral son. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Queda rexeitada por 13 votos a favor y 14 en contra. Pasamos al punto 4 de la orden del día, moción del Grupo Provincial del Partido Popular, instando una rolda al este en el Concello de Pontevedra libre de lombos o resaltos. Para su defensa, tenga palabra el señor Moldes. Gracias. Primero, nada, agradecer aquí os técnicos de ambulancias de Galicia que os están aquí presentes no pleno, que antes nos deron una magnífica explicación de cal era o motivo da súa reivindicación. Aparte de os intervir no pleno, fai uns días presentaron un escrito no rexistro de Diputación donde solicitaban que algúns dos grupos que formamos parte da corporación se acolleran a seu escrito para poder debatir neste pleno. Nos veñen a decir, en este caso, desde a Asociación Galega de Técnicos de Emerxencias Sanitarias, a importancia de ter un vial de acceso que non perxudique aos pacientes que transportan nas súas ambulancias. Eu creo que, en este caso, as persoas que estamos ao frente, en este caso, de servicio público e demais, pois a veces é importante escoitar. O que nos veñen a decir aquí
e, sobre todo, eu creo que son grandes protagonistas, porque, ao final, eles son o que día tras día, pois, de alguna maneira, son os que fan este tipo de servicio, este tipo de transporte, e algo teñen que opinar. Eu leía outro día tamén na prensa que decía o señor Mosquera que era como se os técnicos de... que os técnicos de emerxencias que opinasen de carreteras era como se os de carreteras opinasen das emerxencias. Algo así facía. Vamos a ver. Eu creo que opinar pode opinar todo o mundo, pero eu creo que a demanda que fan non están opinando se o asfalto ten que ser dunha maneira, se ten que levar un adherente, se as curvas teñen que ser dunha maneira ou doutra. Están simplemente facendo unha aportación técnica ao que eles sufren todos os días. Logo, estamos falando de persoas que moitas veces transportan pacientes pois que teñen problemas e que estes resaltos lle ocasionan unhas secuelas moito máis importantes. Ou a veces este feito de subir, en este caso, estes resaltos ou demais, lle supón un problema á hora de poder atender a este paciente. Eu podo falar en primeira persona, a min me sucedeu unha cousa parecida, fun transportado, moi agradecido dos técnicos que me transportaron nesa ambulancia, pero efectivamente, cando, por exemplo, tes un cólico do riñón ou demais, o feito de poder transportarte ou ir por este tipo de lombos, sí que o sufres bastante e un pouco máis complexo. Logo, eu creo que fan a súa aportación no momento adecuado. Estamos falando dun novo gran Montecelo, estamos falando pois dun vial, en este caso, que pode ser un dos accesos máis directos a este novo centro, e creo que a aportación que fan dicindo que este novo vial, la Rolda Leste, sexa libre de resaltos ou de lombos, non é algo que descabellado, non, nin eles, nin o Grupo Popular está rexeitando que haya outros elementos de calmado de tráfico, pero se pode abrir o que un pouco, unha vez que se fai este escrito, a que se estudien outras de posibilidades dese calmado de tráfico. Desde o Grupo Popular, o único que lle pedimos é que, se xa que non nos quere, non nos queren escoitar a nós como grupo político, que o fagan, en este caso, a este servicio, o servicio de emerxencias, que ao final non deixan de ser técnicos nesta materia. Logo, nós desde aquí compartimos as súas demandas, creemos que é interesante, importante, e vai axudar moito, tanto en atención ao paciente, que é o máis importante, vai axudar moito en reducir os tempos de atención, que en moitos casos, como todos sabemos, os tempos de atención en moitos casos poden salvar vidas. Logo, nós desde aquí, como grupo, apoiamos esta demanda deste colectivo, creemos que é interesante, e lle pedimos ao equipo de goberno que reflexionen, que entendemos que no momento que se atopa este proxecto, pois estamos en tempo de facer esta aportación e que se estudie as peticións que está facendo este colectivo para, de alguna maneira, mellorar este vial e que axude a ser un bo acceso a este novo Montecelo. Gracias, señor Moldes. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Presidenta, vamos a ver, señor Moldes, usted ten unha política moi extraña con respecto a isto, porque a veces opónse, outra vez non se opón, e a veces directo, indirecto ou circunstancial. Ainda que non venga a conto, neste pleno, acusoume unha vez de que estaba dicindo que os de Xeve que estaban correndo, ¿verdad? Acusoume, e dixo, di usted, vale. Pois mire, se quer, despois de doulle, as velocidades cachadas en aquela estrada, 130, vale. E neste caso, pois, a min parece moi respetable a postura das, dos técnicos ou de calquera que entenda que non se deu puñar lombos. Faltaría máis, eu acepto todas as opinións. Pero claro, no seu caso, é que me resulta un tanto sorprendente, porque este proxecto estuvo adxudicado por parte do PP, cando gobernaba aquí, co mismo número de lombos que ten agora. E foi aprobado pola Xunta de Goberno, está aprobado, sacado a licitación, etc., no actual mandato, co mismo número de lombos que iba antes. Entón, resulta que estamos, que se os lombos os pon, ou non o pon o PP, está mal postos, se pon o PP, está ben postos. Están ben postos. Porque a primeira institución que empezou a poñer lombos na provincia foi a Diputación de Pontevedra. Ahora,
se colocan ustedes están ben postos, e se non o colocan están mal postos. Mire, nese proxecto que eu sepa, os lombos van nas rotondas. Van nas rotondas. Non sei se non quere que poñamos rotondas ou que os peatóns non poidan pasar. Verdad? E que eu sepa, calquer tipo de vehículo, cando entra unha rotonda, ten que entrar unha velocidade determinada. Bastante reducida, por certo, según Código 40, ali a 30 ou a 20, non, tal como está diseñado isto, que comprenderá, o perxuicio é infinitamente menor. E quero aclarar dúas cousas máis. Unha, eu vivín nunha vía que acedía a Montecelo, e agardo, porque agora non vivo ali, agardo que o comportamento das ambulancias e dos portes sanitarios non sea o mismo que daquela. Agardo que cambiara, porque daquela era temible. Vale, só constato un feito que creo que está suficientemente documentado. Non? E, con respecto ás outras medidas de calmado de tráfico, a mí me parece, isto, como dixo un día o enxeñeiro municipal de Pontevedra, por certo, discípulo de Santa Mera, unha autoridade na materia en calquera sitio, verdad? Como dixo un día, encántame que todo mundo quere ser enxeñeiro, pero quen asino o proxecto, quen ten que ter en conta todos os intereses e toda a normativa son eu. Vale. Entón, este proxecto pasou polos técnicos do Concello de Pontevedra, polos técnicos da Diputación, que repito, o están chamando de todos lados para explicar como se fan estas cousas. Algo saben. E teñen en conta todos os elementos. Todos. Vale? Para iso son expertos. Claro, eu non me atrevería a meterme donde non sei cando hai xente que sabe máis. Eu podo defender o meu interés sectorial, e por iso é lexítimo que defende. Como era lexítimo cando os ciclistas defendía que facer un carril por Michelena, un carril bici. Ben, pero se temos en conta todos os elementos, pois sale o resultado. Eso fano os especialistas. Vale? Fano especialistas. Non facemos. Polo meu gusto, iría máis lombos. Polo gusto de outros, non irían menos. Bueno, pois os técnicos puxaron os que puxaron. Que, por certo, a COTOP daquela, pideu-nos que puxáramos máis. Pideu-nos expresamente. Ben, entón, que lle quero dicir con isto? Mira, é un proxecto que está aprobado, que está, que hai intereses sectoriales que pode haber, obviamente, respetables, pero que os funcionarios técnicos fixeron o proxecto tendo en conta todo eso, xa contando cos escritos incluso desta asociación, vale, e resolveron facelo así. Non vai ter volta atrás, porque sería absurdo. Ninguén non lo firmaría, e ademais. E outros elementos que chamado de tráfico, eso dá para unha boa discusión. Pero non son eu o técnico que teria que facelo, porque non teria, vamos, hai que no fixo. Gracias, señor Mosquera. Señor Regades. Moitas gracias, señora presidenta. A verdade é que nos apostamos por unhas infraestructuras que prioricen a seguridade dos que circulan en ela e a seguridade dos peatóns. Todos os estudios demostran que os lombos son unha forma fiable de moderar a velocidade, de calmar a velocidade do vehículo. Para nós é unha prioridade a seguridade nos viales provinciales e sempre unha aposta decidida nos viales da provincia de Pontevedra. Todos os técnicos de seguridade vial ratifican que esta fórmula é unha fórmula efectiva. Esta fórmula, en comparativa con outras medidas adoptadas noutros viais, indican que a dos lombos é unha das máis exitosas. Reducen a velocidade e a velocidade reduce a sinistralidade. A sinistralidade de tráfico con mortalidade está proporcionalmente vinculado á velocidade dos seus vehículos. Eu podería contar varias circunstancias, e unha delas é que unha aposta tamén decidida, eu son concelleiro de obras na cidade de Vigo, é unha aposta decidida tamén no Concello de Vigo, e podo decir máis,
nas rúas de Vigo, a demanda que temos dos cidadanos, das mulleres e dos homens, dos veciños e das veciñas, é cada vez que metamos máis lombos. Non é que reduzcamos os lombos. Eses lombos teñen que estar feitos por técnicos, por especialistas, por ingenieros que sean capaces de facelos en proporción, en coordinación, ca velocidade do vial e ca capacidade de tráfico de dito vial. Pero sí que, sin dúda, é unha forma efectiva de moderar a velocidade. E moderar a velocidade e salvar vidas. Sí, vamos a ver, señor Mosquera. Me parece moi ben que vostede pretenda, intenta defenderse, pero volve a caer no mismo. O día que vostede decía, ou cando quitou aquí o gráfico de Xeve e demais, vostede chegou a decir que todos os que estaban aí, de alguna maneira, pois que eran os que corrían e todo eso. E eu lle dixe, mira, se vostede sabe quen é o acusa, pois é problema seu. E hoxe fai unha acusa parecida co tema das ambulancias. Nos dicía que vostede vivía a beira dunha rúa que veía os condutores ou as ambulancias correr. Pois, eu non lle vou a discutir se eso é verdade ou non. Está claro. Pero que non podemos é facer todo, simplificar e sinalizar así de fácil. Vamos a ver, os servicios de urxencias, en este caso as ambulancias, pois todo mundo sabemos que unha das túas circunstancias, aparte do que é o feito de atender ao paciente e demais, pois hai unha parte que tamén é fundamental, que é o feito de chegar no tempo máis breve posible. Pero non é porque o condutor lle guste correr, sino que en ese servicio unha das aportacións que ten que facer é o tempo acotalo no máis posible para que a persoa que leva dentro intentar salvarlle a vida. Non é por outra cousa, non é porque o condutor lle guste a velocidade ou este adestrando para ser un condutor de rally. Eso é o primeiro. Logo, a partir de aquí, se a todo eso o queremos condimentar co que queiramos, moi ben, pero aquí estamos falando dunha realidade. E aquí o que estamos falando é poñendo en valor unha cousa. E o feito é que este vial, que iramos ou non, pois vai a ser un dos accesos fundamentales ou principales para o novo Montecelo. Ao ser un dos accesos principales, quere dicir que todos os días vai a soportar, home, non lle quero decir, pero a centos de vehículos prioritarios, como poden ser as ambulancias, para poder acceder aí. E todos os días vai a haber centos de pacientes que van a ir, en este caso, nestes vehículos, que van a ter que sufrir este tipo de elementos, como poden ser os resaltos. Logo, iso é unha realidade, non é un capricho do Partido Popular ni un capricho dos técnicos. Que lle estamos propoñendo aquí? Se podemos evitar que eses pacientes que transportan esas ambulancias sufran o menos posible, se podemos conseguir que esas ambulancias cheguen no tempo máis breve posible, mellor. Me fala vostede do anterior proxecto do Partido Popular. Non ten o mismo número de lombos, pero mire, inda que os tuvese, ao mellor estaban igualmente equivocados do que poden estar vostedes. Logo, non pasa nada. Nin tan siquiera nos o consideramos como unha equivocación por parte de vostedes este novo proxecto. Simplemente lle pedimos que reflexionen como equipo de goberno e que se teña en conta unha demanda do equipo técnico, en este caso das emerxencias, que nos din queremos un vial que sea libre de lombos para que os pacientes que levamos nas ambulancias non sufran e nos poidamos facer un servicio sanitario no tempo máis breve posible. Simplemente eso. Olvídese do debate político. Ao final, o Partido Popular, particularmente, lle podría afectar máis ou menos o número de lombos. Estamos falando dunha proposta dun servicio técnico para mellorar un servicio. Olvídense da política. Gracias, señor. Señor Mosquera, ten a palabra. Señor Moldes, por iso é moi sorprendente o seu posicionamento, ademais. Olvídese da política, pero se fixeron os técnicos, entón non se olvide dos técnicos, o que sea. Mire, sabe que fixemos unha campaña en Pontevedra de ver os viales onde máis corrían e onde había máis problemas. Bueno, pois no acceso a Montecelo, que non se puxeron resaltos, o que sea, é un dos que máis corren. Non digo as ambulancias, corren os, digo, hai que ser moi precisos. Non vai a ser, porque posto a tergiversar o señor Moldes é único. Se fixen referencia, foi porque antes o portavoz fixo referencia. Fixen referencia ao que pasaba hai 20 anos ou 25, foi porque fixo, porque comentou un comentario meu no pleno. Non por outra cousa. É que, repito, a demanda desta asociación de técnicos foi tida en conta, foi considerada polos que redactaron o proxecto. Bene.
como son outras, por exemplo, non houve ninguna dos autobuses, probablemente pasen por aí autobuses, etc. Foi tida en conta, como foi tida en conta, pois asegurados peóns, nos cruces, etc. E a solución que adoptaron foi esa. Pero adoptaron hai moitos meses, hai anos, a principio de 2015. Foi esa. Vale, entón, eu que digo é que demandas sectoriais de que diría que a miña autobús quero que corra máis, a miña ambulancia quero que pode ir máis lixeira. Todas esas demandas, pois están aí, pero o espacio público hai que tratalo, ou as vías, para todos. Ben, pois eso foi a solución que se buscou. Entón, non sei onde di que se faga política, non se faga ou que sexa, porque xa está. Ese proceso xa levou. E xa hai algún proxecto que foi estudado, recontestudado, foi mirado polos técnicos do Concello, polos técnicos da Diputación, polos técnicos da Xunta. É remirado cando se refixo. E adaptadas as solucións. E tendo en conta todos, porque claro, a asociación di, é que, no, que mandou escritos no seu momento, hai anos xa, que acorde, hai anos, ou incluso declaración de prensa, e se teñen en conta a hora de levar os proxectos. Os nosos técnicos teñen en conta todo eso. E chegouse eso para equilibrar, para equilibrar. Claro, eu despois os informes a instancia de parte que quere que diga, eu hai que mirar, pois os informes están mirados polos nosos técnicos, os informes de Nova York, os informes non sei onde, que retraso supón, porque hai algún que son 5 minutos, 3 minutos, medio minuto, bueno, non vou entrar neso porque non son especialista, os informes a instancia de parte hai todos que se queiran, que xa sabemos. Ora, repito, temos dos millores especialistas que hai no Estado en estes asuntos e resulta que a solución que aportaron, tendo en conta todos os elementos, foi esa. O que non entendo, francamente, era a solución que ustedes avalaron no seu momento, que propiñan os técnicos que ahora se volvan atrás e digan que esa solución non sei que mal está. Moitas gracias. Señor Mosquera, eu vou dicir o mismo. Estamos falando dos usuarios e, en este caso, dos pacientes que van dentro dos vehículos das ambulancias. É simplemente un apunte moi breve. Vostede sempre está o mismo co factor vía, coa actuación nas vías. Por moitas voltas que lle queira dar, na sinistralidade hai tres factores. Factor vía, factor condutor e factor vehículo. E por moito que vostede queira, o factor condutor e o factor humano é o 98% o responsable dos sinistros. De aí as voltas que lle dan. Pero eso é así. Rematou, señor Moldes. Ah, perdón. .5 da orde do día. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a comarcalización dos parques de bombeiros. Pere, señor Moldes, que se me resiste. Ten a palabra, señor Moldes. Sí, vale, gracias. Nada, desde o Grupo Provincial do Partido Popular, hoxe traemos unha moción, en este caso, entendemos que pode ser unha oportunidade, sobre todo para aqueles concellos afectados e sobre todo para aqueles concellos que están dentro, en este caso, das propias comarcas de Pontevedra, incluso de Vigo. A moción que traemos é unha moción solicitando a comarcalización dos parques de bombeiros e entendemos que é unha oportunidade que se poida levar a cabo e tamén pode dar resposta a unha demanda histórica. Hai que recordar, por moito que a veces nos empeñemos en moitas cousas, que as deputacións provinciais son partícipes, son a súa competencia a atención e a mellora nas emerxencias nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Logo, nos aquí o que vimos, en este caso, a presentar é a importancia que poide ter o feito de comarcalizar o parque de bombeiros, por exemplo, de Pontevedra, para mellorar o servicio, en este caso, pois, de toda a comarca de Pontevedra. Hai que recordar, por poñer un exemplo, que o parque de bombeiros de Pontevedra está no término municipal de Pollo e resulta que non dá servicio ao propio concello de Pollo.
ou pois cando existe algún tipo de problema en concellos como Nalama, Cotobade, Cerdedo e demais, un Ponte Caldelas, pois en este caso teñen que vir de outros parques e non desde o Parque de Pontevedra. Eu creo que foi unha proposta que xa realizaron distintos alcaldes. Creo que foi unha proposta que a día de hoxe está apoiada por todas as diputacións menos pola de Pontevedra. Unha proposta que empeza a andar, creo que para a semana que ven xa é a primeira reunión entre a Diputación de Coruña e o Concello de Santiago para ir avanzando neste sentido, e nos entendemos que é unha oportunidade que non podemos desaproveitar desde a Diputación de Pontevedra. Logo, nos desde aquí presentamos unha moción, primeiro pensando que é unha competencia naqueles concellos de menos de 20.000 habitantes que lle afecta a propia Diputación. Solicitamos que asuma a comarcalización dos parques das cidades como método máis racional para dar servicio aos concellos, sobre todo que están próximos a eles, que participe económicamente no seu desenvolvemento en a posta en funcionamento de novos servicios que actúen sobre as zonas de sombra que aínda quedarían por cubrir. Salía hoxe nos medios que, por parte do equipo de goberno, que tamén nos gustaría non enterarnos polos medios, sino que fóramos como partes da corporación que se nos transmitira en comisións e non enterarnos polos medios, que vostedes queren contratar un estudio para saber que solución dan a comarcalización dos parques. Vamos a ver, nos hai algo que llevamos a decir claramente. Nos xa sabemos que comarcalizar os parques non é a solución definitiva ao problema que existe na actualidade, pero mellora máis do 90%. Por eso se incluye a este punto que naquelas zonas que aínda comarcalizando o que son os parques non se tuvera cobertura, pois se utilizarían outros métodos para dar cobertura. Pero a mellora que suporía comarcalizar os parques destas cidades ao que temos na actualidade, pois melloraría máis do 90%. Logo, nos, desde aquí, o que lle pedimos é simplemente que aposten polo mesmo que se apostaron os seus propios compañeros de partido en outras diputacións. Entendemos que é interesante, entendemos que non é bo, nin tan siquiera para vostedes, que como equipo de goberno da Diputación de Pontevedra queden nesa soledad, porque ao final vostedes están quedando solos á hora de apostar pola comarcalización. Resulta que outras diputacións están apoiando isto, que os concellos apoian a comarcalización, que a propia FEGAN apoia a comarcalización, que os propios bombeiros, os compoñentes de sindicatos e demais apoian esta proposta, e ao final vostedes están quedando pois nunha soledad á hora de justificar que non queren apoiar esta comarcalización. Nos desde aquí lle pedimos que reflexionen, que se sumen a ese traballo. Para a próxima semana empezan xa con as diputacións e os concellos que mostraron a súa voluntade en colaborar. Tamén lle decimos que noutros concellos, xa falamos moitas veces aquí, incluso donde teñen outro tipo de servicios como os GES, son as propias diputacións os que aportan esa cantía económica para os concellos base, e nos entendemos que todo isto sería interesante para mellorar o servicio de emerxencias na nosa provincia. Gracias, señor Moldes. Señor Jácome, ten a palabra. Sí, bo día, grazas. Se nos facemos a pregunta de comarcalización sí ou comarcalización non, está claro que nos dicimos sí, pero non de calquera forma. É evidente que o normal é comarcalizar. Os beneficios sociais da ciudadanía son infinitos, pois pode ser atendida en menos tempo, con máis rapidez, máis medios, máis efectividade, pero o razoamento que trae hoxe aquí o PP non podemos compralo, porque non serve para arranxar os problemas actuais do Servizo contra Incendios e Salvamento. A Xunta propón un plan que o único que busca é aforrar cartos, pagándolle simplemente como horas extras, por exemplo, aos traballadores e traballadoras que teñan que efectuar algún servizo fora da súa área. Isto quere decir que se o persoal sacou a súa praza no Concello de Pontevedra, por exemplo, e ten que ir a atender unha emerxencia de apoio, esta será pagada como hora extra sen máis. Algo inxusto cando van a atender, con sorte, ao dobre de poboación do que viñan atendendo ata o de agora. A clave non son as horas extras, a clave é a tasa de reposición e a ampliación do cadro de persoal, e saber en que condición se vai facer. Non estamos en absoluto de acordo en que, para mellorar a atención a outras áreas de poboación, se precarice a atención nas cidades. Se pretenden igualar por abaixo, non estamos de acordo. Iso por non falar de quen se vai encargar desas novas prazas, que, dendo o noso punto de vista, ten que ser lóxicamente a Xunta. A lóxica do PP, o único que vai conseguir é degradar un servizo que a día de hoxe xa está bastante enfermo.
Non pode ser que as mesmas quendas que hai agora para atender a cidadanía de Vigo ou de Pontevedra atendan tras a comarcalización ao dobre ou máis da poboación. O lógico é que haxa máis persoas contratadas para levar a cabo dita comarcalización con total garante de que non se vai a degradar o servizo, como ocorreu coa xestión indirecta na Deputación, onde agora temos a tres persoas por quenda para atender a milleiros de persoas. A Xunta non parece estar moi comprometida con isto, pois unha das súas condicións, e así o pon na moción, é que o servicio non custe máis cartos que o actual. Falan vostedes de equiparación salarial. É certo que a Xunta orzamentou 1,8 millóns de euros neste concepto, pero hai que ter en conta que 360.000 van xa para a equiparación salarial de Lugo. O Comité de Empresa do Servizo de Pontevedra o que pide non só é a equiparación salarial, que neste caso seguen a pista de Verín, onde chegan a ter dúas quendas menos ao ano, senón que tamén solicitan a equiparación de efectivos. O que nos non preguntamos é por que non facelo en Ourense. Ali é máis sinxelo, Deputación e Concello son da mesma cor política e poden ser ata unha referencia na comarcalización, que logo se poida copiar no resto das provincias, transmitanlle a idea ao señor Baltar. A maior, dicir que vincular, como fan vostedes, a equiparación salarial a comarcalización é profundamente desafortunado. Non hai motivo algún para facelo. Para financiar a equiparación, igual podríamos pedir que o consorcio de Pontevedra fose pagado igual que o de Ourense. En Ourense a Xunta pon o 60% do orzamento e non o 50%. Entón, que a Xunta suba un 10% a súa aportación en Pontevedra e que se dediquen eses cartos a equiparación salarial e a mellora do servizo. Nos tivemos a oportunidade de falar coa representación do cadro de persoal de Pontevedra e están a favor da comarcalización. Pero o que queren saber son as condicións e como se vai facer. Queren saber cantos efectivos a maiores vai haber tanto en Pontevedra como en Vigo, tendo en conta o incremento de habitantes aos que van a ter que atender. Agora mesmo, os traballadores transmítenos que aínda non saben das intencións ou pretensións da Xunta respecto a este tema. Deixaron claro que non queren que ocurra o mesmo que ocurriu no seu día, por exemplo, no Parque do Morrazo, que a atender a Cangas, Moaña e Bueu, pasaron a atender tamén a Vilaboa, Ponte Caldelas e Soutomaior. E así teñan por seguro que terán o non dende esta coalición. Para non ser fundamental que todos os pasos que se poden dar en pro dunha comarcalización lóxica teñan en conta o cadro de persoal, tanto do Servizo dos Concellos como do Servizo Provincial, así como dos concellos afectados. Gustaríanos parabenizar o Goberno Provincial, xa que onte recibíamos, efectivamente, a través dos medios, a nova que anuncia que a Deputación encargará de forma inmediata a unha consultora un estudio exhaustivo, objetivo e independente sobre as emerxencias na provincia de Pontevedra. O Gallá, no pasado pleno, tamén votaran vostades a favor da auditoría que pediu a coalición SOM para detectar as irregularidades de Matinsa. Dende a coalición SOM, no noso propio nome, en o nome do persoal de extinción de incendios, propoñemos dous engadidos a esta moción. Un, realizar un estudo previo a calquera cambio no servizo que teña en conta o mapa de isocronas, o número de habitantes, as zonas de riscos, as zonas turísticas, aumento de persoal necesario, adscripción dese persoal, financiamento e aqueles outros puntos que o persoal técnico considere preciso para realizar un informe completo que se xa base a hora de avanzar cara a comarcalización. Entendemos que este punto estaría coberto polo estudo que vai facer o Goberno Provincial, pero, bueno, foi o noso compromiso poñer este punto encima da mesa. E dous, abogar por potenciar o consorcio provincial creando novos parques de consorcio para cubrir as zonas de sombra que quedan despois de comarcalizar as cidades e non a creación de grupos de emerxencia supramunicipal. Acabou o seu tempo, pero dada a brevidade que usted usa habitualmente, vou a ser xeneroso, vamos dar un minuto, sin que se iba de excepción por demais, pois que agotamos o tempo, vale? Sigue. Acabo de rematar. Bueno, nada, pois acabache. Bueno. Sí, sí, pues quería deixar, digo porque as normas están para cumplir no caso de que se exceda e sean disfuncionales, senón non teñen, bueno, eu creín que iba a decir máis cousas. Ben, eu supoño que explicará o diputado delegado do servicio, non? A min o que me dá sensación con todo isto a nós é que isto xa nos anos 90 estaba discutindo, recontradiscutindo, ao final quedou prácticamente en nada. En estes momentos non hai absolutamente nada concreto, nada definido, ademais que pouco percorrido llevemos, entre outras cousas, porque o Concello de Pontevedra e Vigo non teñen nada. O sea, estáse falando de comarcalizar os bombeiros de unhas cidades que son os últimos en enterarse. Enteranse pola prensa, o cual demostra moi pouquinha seriedade. O sea que o PP está
as súas cousas de amplificar e demais. E dúas, polo que dixemos antes e que mantemos, que dicir, se aquí os funcionarios, os traballadores de aquí, nos fan un informe que a Xunta parece que non lle vale porque vai en outra liña, nos temos que facerlle caso aos informes, entre outras cousas porque a Xunta tampouco ten ningún. Nos temos un que ir por unha liña, a Xunta non ten ningún, bueno, pois vamos a encargar algo con máximo rigor para saber de que estamos falando, para saber de que estamos falando en todos os aspectos, laboral e de todo tipo. Esa é a situación. Obviamente, nós non vamos a aplaudir un barullo que montou a Xunta sin nada concreto, vamos votar en contra da moción. Señor Fon, ten a palabra. Gracias, presidente. Buenos días. Este gobierno ha sido el primero en demandar una solución al actual mapa de emergencias. Estamos ante un mapa de emergencias, el que tenemos actualmente, diseñado por el señor Rueda y el señor Louzán, que no responde a las necesidades que tenemos. Y es verdad que se ha convertido en un buen servicio, un servicio aceptable, sobre todo por los grandes profesionales que tenemos. Pero en esa búsqueda de solución, nosotros desde el principio y con informes técnicos rigurosos hemos hablado de las zonas de sombra, de que son absolutamente inaceptables, y nosotros hemos hecho una propuesta absolutamente realista, una propuesta que no ha sido tenida en cuenta por la Xunta, pero que ha sido elaborada con criterios técnicos. Por lo tanto, es a la Xunta quien correspondería tenerlo analizada esta cuestión. Y el señor Rueda ha salido con una propuesta de comarcalización, que es una propuesta que, como decía el vicepresidente, no existe. En las reuniones a las que yo he asistido no hay un análisis de la situación, no se valoran los recursos, no se define el papel del consorcio, no se define la situación de los bomberos. Un auténtico canto al sol. Y yo, además, un brindis al sol. Y yo, además, aquí afirmo que nosotros no nos negamos absolutamente a nada. No nos negamos a ninguna alternativa. Ahora, las alternativas tienen que ser con rigor. Las alternativas tienen que ser económicamente viables. Y, por lo tanto, nosotros seguimos reafirmando que hay que ir a un modelo de isocronas porque lo tenemos técnicamente. Cuando se habla de comarcalización no hay ningún criterio. Yo lo he manifestado, es evidente que con esta propuesta lo único que se pretende es una confrontación de territorios y nosotros no podemos dar una carta blanca. Y claro, decir y hablar de otras administraciones y hablar de la comarcalización sin haber hablado con los alcaldes, llevamos toda la mañana escuchando reflexión, diálogo. El señor Rueda se comprometió a que se iba a hablar y a trasladar al alcalde de Vigo y al de Pontevedra, Pontevedra y Vigo, y a fecha de hoy, que yo sepa, no se ha hecho todavía absolutamente nada. Por lo tanto, es una contradicción lo que están ustedes manifestando. Estudio, efectivamente, pero no nos confundamos. No es un estudio para decir sí o no, no. Es un estudio para hacer el trabajo que tenía que haber hecho la Xunta de Galicia. Todo esto que estoy diciendo, que no hay alternativa, que no hay propuesta, es lo que nosotros pretendemos con el estudio. Un estudio que queremos que tenga el objetivo de estudiarlo con máximo rigor todos esos datos y esos modelos de los que se están hablando, inclusive el nuestro de isocronas. Por lo tanto, es un estudio que además tiene que analizar económicamente si esto es viable. En suma, es el estudio que le correspondía al Asunto de Galicia y que nosotros asumimos realizar por lo que decía anteriormente de que no se trata de que se comarcalice por comarcalizar. Lo que sí es cierto es que resulta curioso que todo el mundo estemos tan preocupados por el mapa de emergencias y desde la Xunta no se aborde un tema tan importante como es el del GES, los GES que finalizan en diciembre del 2018. ¿Por qué no se habla de esto? ¿Por qué no le preocupa absolutamente a nadie y por qué no hay respuestas? Es una buena pregunta. Yo creo que estamos ante un tema muy serio que se está tomando con alguna ligereza. Por ir a los puntos concretos que proponen en su moción. Dicen que la Diputación debe de atender la mejora a los concellos de menos de 20.000 habitantes. Permítanme que les diga que nosotros cumplimos
con ese mantenimiento. Cumplimos con los convenios firmados. ¿Qué más compromisos se nos piden? El que paguemos lo que corresponde a los concellos. Ya cuando salió la ley de 2013, desde la intervención de esta institución, se decía que no se puede legislar para que computen los gastos a los demás. Lo que ocurre es que es verdad que esta es una práctica que se está haciendo por parte del Partido Popular muy habitual. Y claro, luego ya el colmo y lo más rocambolesco de todo esto es decir que ustedes piden el servicio de pasar a gestión directa. Pero si ustedes aquí hicieron la privatización, ¿qué nos están pidiendo? ¿Que rescindamos un contrato millonario sin decirnos cómo se hace con los riesgos jurídicos que supone para esta institución? Nosotros lo hemos dicho, señor Moldes, una y mil veces. Tenemos claro el modelo. El modelo es gestión directa, pero cuando toque y toca al final de la concesión y no nos lo pregunten más veces porque lo hemos repetido hasta la saciedad. Gracias, señor Fon. Señor Moldes, tenga palabra. Ahora son tres, ¿no? Señor Fon, vostede está claro que ten que intentar defenderse e decir algo. Pero a realidade é que vostedes quedaron solos. Quedaron solos cando todas as diputacións apoiaron de pasar da xestión indirecta a xestión directa, vostedes foron, como equipo de goberno, os primeiros en desmarcarse. Di vostede que, en este caso, por parte da Xunta, non queren falar, e que é imposible falar con quen non es quere escoitar. Mire vostede, xa yo decía antes, como xa os concellos, e nada sospeitosos de ser do Partido Popular, Concello de Santiago, Diputación da Coruña, xa a próxima semana manteñen unha reunión de traballo con todos os feitos presentes e demais. Logo, non poña vostede a disculpa de que non queren falar, non. É que para poder falar con alguén, a outra parte ten que escoitar, e vostedes non queren escoitar. Logo, vostedes, tanto da pasar da xestión indirecta, a xestión directa que vostede chegou aquí, vostedes, con grandes promesas hacia os traballadores, hacia os bombeiros e demais, vostedes xa neso quedaron solos. Todas as diputacións acordaron, chegaron a un acordo, consensuaron cos sindicatos e demais, e están buscando fórmulas de traballo. Vostedes se levantaron e xa aí se quedaron solos nesa negativa. E agora están quedando solos na comarcalización, porque resulta que os seus propios compañeros de partido de outras provincias o están apoiando sin ningún tipo de problema. Logo, moi exquisitos son vostedes como goberno, porque o que vale para outros concellos, o que vale para outros presidentes de diputacións e para outros equipos de goberno, incluídos os dos mesmos cor político, non lle vale para vostedes. Logo, o que está claro neste asunto, e no da xestión, de pasar a xestión directa, é que vostedes están quedando solos. Por eso lle volvo a repetir como empezamos este pleno. Vostedes non aceptan e non encaixan as críticas. Vostedes apostan ou comigo ou contra min. Vostedes son incapaces de dialogar e vostedes son incapaces de escoitar. Ese é o primeiro que teñen que facer. Por eso lle pedimos desde o Grupo Provincial do Partido Popular que reflexione, porque ao final están enfrentados hasta cos seus compañeros de partido. Logo, que hai que mellorar? Sí. Que a comarcalización dos parques das cidades non é a solución definitiva? Xa o sabemos. Non nos fai falta un estudio nin pagar millóns por facer un estudio. Pero o que sí temos claro é que a comarcalización vai mellorar o servicio e que se a isto hai que incorporar outro tipo de servicios, pois non hai ningún tipo de problema. E desde o Grupo Provincial do Partido Popular aceptamos os puntos, en este caso, que quere incorporar o compañeiro do Grupo SON sin ningún tipo de problema. Gracias, señor Moldes. Señor, señor Fon, tenga palabra, que son tres minutos. Gracias. Señor Moldes, no me tengo que defender absolutamente de nada. Nosotros tenemos criterio. Hemos tenido criterio desde el primer momento. Y usted, cuando está diciendo que lo que hacen otras diputaciones lo tendríamos que hacer nosotros, está hablando de la rescisión de un contrato millonario. Y yo le digo que en su intervención que le falta me diga si eso es lo que se nos propone. Y lo que es cierto, y no me lo puede demostrar usted a mí, por mucho que esta moción solo le falte el membrete de la Xunta de Galicia, es que se ha trasladado una propuesta de comarcalización. No la hay. Yo no le puedo decir a usted que quiero que haga algo sin saber expresamente lo que se pide. Yo lo dije en las reuniones. Digo que tiene que atender Redondela sí, Nigrán no, o viceversa.
Eso es lo que vamos a hacer en el estudio. Eso es lo que vamos a ver en su conjunto y lo que deberían ustedes de aplaudir. Soledad, perdón. Nosotros tenemos criterio. Nosotros estamos tomando este tema muy en serio y puedo tener a gala y presumir de que somos los únicos que hemos presentado estudios sobre el mapa de isocronas, ciertamente que se puede debatir y que no se ha querido debatir. Por lo tanto, no se puede hablar de comarcalización, como ustedes hablan. Y claro, me lleva recomendando toda la mañana reflexión y me lleva recomendando toda la mañana diálogo y que lo tengan ustedes en cuenta. Y yo le hago una pregunta. A mí el 19 de diciembre el señor Rueda me dijo que iban a hablar con los alcaldes de Vigo y de Pontevedra. No se ha hecho. ¿De qué diálogo me habla? ¿De qué diálogo me habla? ¿Me viene a dar lecciones de lo que nosotros hacemos cuando ustedes no cumplen con la máxima de autonomía municipal, que es dirigirse a los alcaldes y decirles, queremos hacer esto, lo queremos hacer en este marco? Y podrán opinar si eso no lo han hecho, señor Moldes. Si es que es una vergüenza de verdad políticamente que presenten ustedes esta moción. Y claro, otra de las cosas que piden, que ya de verdad es para echarse a llorar, porque claro, habla de gestión directa. Ustedes están a favor de la gestión directa y el señor Baltar en Orense ha dicho que la indirecta y que no le mueve nadie. Mire, y hablan de la homogeneización de salarios. Bueno, esto ya es el colmo. Es el colmo, de verdad. Porque, mire, primero hay que hacerlo legalmente. Nosotros estamos dispuestos a hacerlo legalmente, pero con una particularidad, que el consorcio es al 50% Xunta y Diputación. Ya veremos a ver cuándo llegue la hora de la verdad qué dice la Xunta. Y, claro, que usted me hable de homogeneización de salarios, cuando las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado están enfadadas con ustedes y cuando el presidente de Gobierno dice que la igualar salarios entre hombres y mujeres es un tema que no toca y es un tema del que no hay que hablar, se le debería de caer la cara de vergüenza, señor Moldes. Gracias, señor Fon. Para rematar o debate, señor Moldes, son dos minutos, ¿eran? Sí. Sí. Señor Fon, repito yo o que lle dixen fai un pouquiño. Vostedes van a quedar solos. Mire, van a quedar solos na votación deste pleno da corporación. Porque a maioría dos grupos, en este caso, ou dous grupos desta corporación, vamos a estar de acordo e vostedes van a seguir con que non están de acordo. Logo xa, a primeira soledad. Quedaron solos porque todas as diputacións dixeron que sí e vostedes din que no. Quedan solos porque os concellos din que sí e vostedes din que no. Incluso, como di vostede, que Orense está disposta a comarcalizar sin ningún problema tamén a diputación de Orense e os concellos. Logo, vostedes están quedando solos. E repito yo mismo, é bo escoitar. Fala vostede que traemos unha moción como membrete da Xunta. Nós estamos dispostos a que vostedes a melloren. Hubo un grupo, como foi o Grupo Xón, que a quiso mellorar, non hai ningún problema, se incorpora. Pero que vostedes pensan que teñen a razón divina, vostedes pensan que simplemente, e así se quedan solos. Logo, volvo a decir como empezamos este pleno. Escoite, sexan capaces de dialogar. Como vostede se van a reunir con vostedes se vostede non quere escoitar? Se vostede foi o primeiro en marchar dunha mesa. Como é que as outras diputacións non teñen ningún tipo de problema e os outros alcaldes en escoitar e empezarse un calendario de reunións? Que nos pregunta a nos como grupo provincial canto van a poñer ou non se vostede, cando ten que estar nunha reunión, decide non estar? Eso yo pode preguntar, se quere, a vostede, yo pode preguntar aos seus compañeros da Diputación de Coruña e demais, que a próxima semana se van a empezar cun calendario de reunións. E despois vendrá de Lugo, despois da Orense, e vostedes, cando decidan escoitar, pois estarán presentes. Logo, repito, e señor Fon, vostedes, tanto na xestión directa como na comarcalización dos parques de bombeiros, están solos. Pasamos ao punto 6 da orde do día. Na asuntos fora da orde do día non hai. Na parte de información e control, no punto 7, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de decembro de 2017. Observacións.
Queda enterado. No punto 8. Dar conta do informe de intervención relativo ao cumprimento durante o cuarto trimestre de 17 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004 de 29 de decembro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Observacións. Queda enterado. Dar conta das resolucións presidenciais no punto 9. Observacións. Queda enterado. E no punto 10, rogos e preguntas. Señora Aragunde, ten vostede a palabra. Sí, bons días a todas e a todas. Gracias, presidenta. No término municipal de Cambados, na parroquia de Ubiña, lugar de Boza de Padrón, o carretera provincial, estrada provincial 9002, hai un desperfecto na estrada que leva máis de 2 anos, moi perigoso, está incluso constituindo, está tan mal que está, hubo varios accidentes ali e rogamos que de unha vez por todas se actúe en esa carretera, xa denunciamos en varias ocasións, é algo realmente perigoso, deben de pasar por os técnicos da Diputación o antes posible. Gracias. Tomamos nota, señor Aragune. Señor Jácome. Ai, perdón. Gracias. Onte pola mañá recibíamos a nova dende Libera de que o vindeiro 3 de febreiro a provincia de Pontevedra acollerá o campeonato de caza de raposo entre os concellos de Cerdedo Cotobade, Campo Lameiro, Forcarei e a Estrada. Dados os tempos e a imposibilidade dun acordo que pase pro pleno, facemos o rogo de que o goberno provincial valore posicionarse públicamente en contra deste evento antes da súa celebración. Gracias, señor Jácome. En todo caso, no nome do goberno, xa lle digo aquí públicamente, polo tanto, que a oposición xa sexa hoxe pública, que nos estamos en contra de todos os actos que teñan que ver con maltrato animal e consideramos que as cacerías no século XXI non poden ser asumidas por unha sociedade que quere respetar os animais e que está en contra do maltrato. De feito, eu teño unha invitación para participar na clausura, xa lle digo que a presidenta non vai participar deste tipo de actos, pero falo no nome do conxunto do goberno, que quede públicamente claro que non rexeitamos ese tipo de actividades. Señor Rodríguez Dávila Santiago, ten vostede a palabra. Sí, bons días. Quería preguntarle ao señor diputado Xigo si a hora de urbanización de Concepción Areal no Concello da Guarda cumple co plan de mobilidade aprobado por esta institución. ¿Quere contestar, señor? Delle, que si non... Non sei a que tipo de plan, a que plan de mobilidade se refire, se o que se refire ao criterio de actuación, o decálogo de criterio de actuación das estradas provinciais, efectivamente se o cumple, como todos e cada un dos proxectos que fai ao Servicio de Mobilidade da Deputación. Gracias, señor. Señor, isto non é un debate, unha pregunta está respostada. Se ten vostede outra, en todo caso, quero informarlle á cidadanía, porque seguramente os deputados provinciais de todos os grupos políticos non o saben, que onte houbo unha reunión do Concello da Guarda con todos os veciños e con todos os comerciantes da Guarda, que asistiron máis de un centenar de persoas e que aplaudiron esa obra que cumpre cos criterios de seguridade vial, de conectividade, de mobilidade, de accesibilidade universal e de recuperación do espacio público para as persoas, que son os principios básicos das infraestructuras do século XXI. O digo para que teñan todos vostedes coñecemento que foi apoiado masivamente polos que ali participaron. Agora, si vostede quere facer outra pregunta, ten, señor. Era o plan de mobilidade do Concello da Guarda, e, señora presidenta, discrepo a valoración que vostede acaba de facer. A seguinte pregunta era que na comisión informativa do pasado 22 de decembro de emprego, lle preguntei ao señor presidente e ao señor Regades respecto de se iban a convocar en este ano 2018 o plan de prácticas laboral para titulados universitarios de formación profesional. Se me contestou que se nos contestaría por escrito e a día de hoxe non temos contestación, polo tanto, quería saber se teñen a ben convocar este plan de práctica laboral en este ano 18 e se non é así, pois que se nos conteste por escrito. Gracias.
señor Regades, non ten nada que ver con esa área, non é o deputado de emprego, que é a señora Montserrat Magallanes, a delegada da área a que convoca as prácticas laborais, ese proxecto, polo tanto, a pregunta en todo caso debería ir dirixida á persoa que tenga as competencias na deputación. En todo caso, xa lle digo eu que sí como presidenta. Máis, pois, bos días e se levanta a sesión.